Gandagro este ano para nos encima como moito máis especial polo feito de que xusto no mes de febreiro fixo 10 anos non, de que o UCOGA empezou coa súa actividade, entón, bueno, pois xusto ora estar celebrando esta data non tan especial para nós en Gandagro, pois tamén ten un doble valor. Estamos intentando pois nas nosas creatividades, do stand e de todo, pois levar o 10º aniversario pois como bandeira, non? No 2013 nace UCOGA da inquietude dun grupo de cooperativas que foron as fundadoras de UCOGA, inda que realmente sen renegar ni moitísimo menos, non? Todo o contrario, o orgullo que temos da nosa pertenencia cooperativa, pero o que levamos como bandeira a nosa especialidade no sector agroalimentario. Estamos actualmente pois manejando uns 24 millóns de euros en primas intermediadas, unhas 31.000 pólizas, máis de 15.000 clientes confían en UCOGA, xa temos 5 oficinas abertas ao público, podíamos dicir que temos unha cuota de que un de cada 3 gandeiros que hai en Galicia teñen algún seguro en UCOGA. UCOGA fixo que o sector estuvera millor asegurado e teña realmente outras alternativas de aseguramento que non tiña no seu día, non? Entón, sola pola aparición do UCOGA, creo que ten un sitio onde estar millor, máis competitivo en precio, millores coberturas.